Boas tardes a todos, benvida familias, alumnado, personal do centro. Iniciamos este acto con diferentes intervencións e despois entregaremos as orlas e finalizaremos todos primeiro sacando unha foto nas gradas de grupo e despois compartindo con todos vos unhos petiscos. Ángela Pizarro, por favor, alumna de piano dende primaria, que hoxe quere compartir con nós o seu talento. Moitas grazas pola súa responsabilidade, pola súa xenerosidade e sensibilidade, e nos vai a interpretar a peza de Claro de Luna. La madre, ¿cómo sabes? Es que es la única. Se llama Ana Bravo, ¿no? Ana Bravo. Destacados. Esta Bravo. Ana Bravo. Bueno, a continuación o director, que non pode estar presente, vos quere mandar unha mensaxe. Querido alumnado, estimadas familias, persoal docente e non docente. Gustaríame estar aí con vos hoxe compartindo esta xornada tan especial, pero por razóns de saúde non podo acompañarvos físicamente. Eso sí, estou con vos en pensamento e emoción. Quero facer un recoñecemento especial ao profesorado e ao resto de personal do centro. En todas as etapas, dende infantil ata bacharelato, o noso equipo é o corazón deste proxecto. Cada docente entrega o mellor de sí con profesionalidade, con paciencia, con humor, con exixencia e moita paixón polo que fai. Non hai maior responsabilidade nin maior honra ca educar. E no noso centro iso faise con compromiso e con vocación. Ás familias quero expresarvos o noso agradecemento pola vosa confianza, pola vosa aposta por un modelo educativo que ponga aos vosos fillos no centro. Sodes parte fundamental desta comunidade e hoxe tamén é o voso día. E a vos, alumnado, deséxovos un camiño cheo de logros. Marchade con liberdade, sodes galén, e iso leva implícito o respeto, a curiosidade, o espírito crítico e as gañas de comerse o mundo. Antes de que vos decatedes, teredes que tomar decisións importantes. Alí onde vivades, alí onde traballedes, queremos facervos unha petición importante. Axudade a mellorar o voso contorno, impulsade sociedades máis solidarias, xustas e libres, que convivan en paz. Será o mellor regalo para nós e a seguridade de que o noso labor mereceu a pena. Non esquezades, sodes xa alumnos e alumnas Galén. O futuro é voso e nós, todos aí presentes e máis eu, confiamos plenamente en vos. Esta é a vosa casa. Boa viaxe. Agora me toca a min. Boas tardes novamente a todos e sobre todo ao alumnado de segundo de bacharelato. Hoxe celebramos algo máis que unha graduación. Celebramos un camiño longo, compartido, ás veces difícil e outras inesquecible. Un camiño no que aprendéstedes, sí, pero tamén no que nos ensinástedes moito. E non sería posible sen o que somos, unha comunidade, porque Galén non é só un edificio con aulas, é unha forma de entender a educación. É apostar por acompañar as persoas dende a infancia ata a súa madurez, con respecto, con afecto e con exixencia. E é saber que o máis importante non son os resultados, senón como chegamos a eles e quen nos convertemos polo camiño. Queremos dar as grazas ás familias que fixeron unha escolla valente e consciente. Apoiar un proxecto como o noso require confianza, diálogo, paciencia e fe nunha educación que non busca atallos, senón raíces profundas e deixar unha pegada. Grazas por estar, por apoiar e por creer en nós. E queremos tamén poñer en valor a labor do profesorado de todas as etapas. Dende as primeiras lecturas ata o último comentario de texto. Dende a primeira pintura con dedos ata o último examen de historia. Cada mestre, cada mestra foi semente. Educamos coa cabeza, sí, pero sobre todo co corazón. E facémolo por vocación, por creer no que facemos, é a nosa forma de estar no mundo. Non sempre é doado, pero sí é fermoso. Ser docente é moito máis que dar clase, é estar atento ás feridas que non se ven, é detectar cando unha ollada está perdida, é escoitar sin xuizos, é empurrar con agarimo, é celebrar cada pequena conquista, é amar tamén esta profesión con todas as súas luces e tamén cas súas sombras. E a vós, alumnado, só podemos decirvos grazas. Grazas por ser parte, por cuestionar, por rir, por compartir, por deixarnos acompañarvos. Marchades con ferramentas, con pensamento propio, con lembranzas que vos van a durar toda a vida. Recordade sempre que hai lugares moito máis agradables para reunirvos que nos baños. Vos lo dixen moitas veces, verdad? <laughs> Non o esquezades. Recordade tamén todas as experiencias vividas en festas, en viaxes, demais actividades feitas polo cole Entroidos. E non esquezades nunca ser galén. Ser galén é ser comunidade, é levar dentro unha forma de mirar, de coidar e de actuar no mundo. Parabéns a todos e todas, parabéns promoción 2025, marchades libres, conscientes e sobre todo felices. Aquí sempre teredes a vosa casa. A continuación lles toca aos protagonistas desta graduación, a unha representación de alumnos e alumnas de segundo de bacharelato, pois facer o seu discurso. Ángela, Alejandra, Mauro, Xoel, Álvaro, no, e Alonso? Sí. E Alonso. Alonso? ¿Cómo que Xoel? No. Venid para aquí. Vais pasando de uno en uno. Por el micro, porque si no, no se os va a escuchar. Tenéis que ir cambiando cada intervención rápido al micro, sí. ¿Lo saco? Dale, no, como quieras. ¿Y lo pasas en la mano? Sí. ¿O leéis mejor aquí? ¿Preferís leer sin sujetar el micro o sujetando el micro? Pues sujetando. Aquí, porque si no vais a estar así. Vale. Prueba. Hola, vale, sí. Bueno, lo primero de todo, buenas tardes a todos y todas y bienvenidos al acto de graduación del curso 2025. Hoy se pone punto y final a nuestra etapa en Galén. Para unos ha sido más larga que para otros, pero seguro que ha sido especial para todos. Qué lejos parecía este día hace no tanto, cuando Álvaro nos ponía a correr un lunes a las 9 alrededor del centro, o cuando Nieves nos recibía con un ale ale sol de material de francés. Hoy, un día hoy, que sin duda estará cargado de emoción y de alguna lagrimilla, pero que también vamos a recordar por mucho tiempo y que vamos a disfrutar muchísimo. Son muchos los recuerdos y las experiencias que nos llevamos de esta etapa de nuestra vida, con la que comienza la transición de la adolescencia a la vida adulta, y de alguna forma se pone fin a ese niño que todos llevaremos siempre dentro, y el cual tendrá un bonito recuerdo de este lugar. A partir de este momento, cada uno de nosotros tomará un camino que nos llevará a distintos lugares, gente que marcha a Valencia, a Barcelona, a Madrid o a Santiago, que a pesar de la distancia mantendrá un vínculo gracias a haber coincidido aquí. Empezamos esta etapa siendo la clase das Landras sin saber que íbamos a llegar a graduarnos. En ese momento, nuestra máxima preocupación era aprender a silbar con las hierbas <laughs> o no equivocarse con el guión de las obras de teatro. Desde el primer momento hemos ido creciendo, siendo cada año más y más. Pasamos momentos que nunca vamos a olvidar, al igual que canciones que nos acompañan desde pequeños, como las que podemos encontrar obras de arte de Galén, como la de No importa el momento, no importa el lugar, la de Mac una cociña fai noso café, o también <laughs> aprendimos con cultura como Benedici dici dici comida tachún o Do You Like de Ana. Y por supuesto, de lado a lado, cada uno en su cuadrado. En esta última fue gracias a Uxía y Conchi, o como no, cuando descubrimos el ñigo-ñigo con Roberto en Cáceres. Siempre nos acordaremos de las excursiones donde podía pasar cualquier cosa, desde tirarnos al río y salir con sanguijuelas <laughs> o que a algunos compañeros les diese una hipotermia a los kayaks. A veces había roces, no vamos a especificar en qué sentido, pero siempre supimos de lo que dicen desde pequeños de que Galén es una familia, es cierto. Si tuviésemos que destacar algunos accidentes de estos años, sin duda estarían cuando se cayó la ventana en el baño del vestuario o el golpe de Carlos. Sin contar los vómitos curiosos como el de Rubinos, <laughs> Ángela y el mío en el McDonald's de Dinamarca. <laughs> Natalia, gracias por diseñar el chándal de deportes. Las malas lenguas dirán que es un patrocinio con Repsol, pero está claro que se creó mirando siempre porque sobrevivamos a los accidentes de tráfico. A mayores destacamos las actividades como las carreras del agua en las que llegamos empapados por culpa de los manguerazos de los profesores, o esas asignaturas que eran diferentes al del resto de colegios como hacer yoga con Pilar o ajedrez con David. Oga. ¿Quién iba a decir que en esos primeros días llenos de nervios y cuadernos nuevos terminarían en esto? Una colección de historias que no caben en una sola memoria. Hay momentos que se quedaron grabados para siempre, como aquella vez que tuvimos la brillante idea de cambiarle el nombre a los profesores. DJ, Chou Chou, Mapache, Cifras, Miss Margaret. Hemos vivido momentazos que siempre recordaremos, como el simulacro con los bomberos y ambulancias, la actuación de los padres en carnaval, los magostos, mayos, entroidos, etcétera. Entre clase y clase fuimos creciendo sin notarlo, sin darnos cuenta. Perdón. Sin darnos cuenta, también nos hemos convertido en una parte importante de la historia de los demás. Algunas de estas historias pondrán punto y final hoy, y muchas otras tan solo han escrito la primera página. Podemos decir que nos hemos convertido en leyendas de este instituto. Sobre todo los que llevamos aquí desde pequeños hemos vivido prácticamente todos los momentos importantes de Galén. La pandemia, el reportaje de la UNO, la jubilación de míticos como Ramón o Santi. Y bueno, la de alguno no la hemos llegado a pillar de milagro. Hoy cerramos una etapa, pero nos llevamos más que un título, nos llevamos las historias que nos hicieron quienes somos. Como podéis ver, estamos en el medio del monte, lugar de vegetación y animales. Aunque para animal, el olor que desprendían nuestras clases al llegar de educación física, que Álvaro nunca nadie se aseó. ¿Cómo que no? No. O al llegar de jugar aquí, el patio en el que tantos años hemos jugado. Los animales han estado presentes durante todos estos años. Primero con el conejo de peluche de Ana o la caja de gusanos en infantil. Después llegó un momento trágico cuando murió el pez de Álvaro, Chompi, el cual yace en algún lugar cercano en este estanque. Qué grandes veíamos problemas tan pequeños. Después, nuestro amigo Roberto nos dio la oportunidad de acoger un pollito que engordaba más y más cada día. Bueno, los días que duraron. Porque los pobres duraron menos que nuestra atención en clase de Natalia. Por último, me gustaría recordar a Santi, el profesor que nos salvó de aquel pastor alemán que se coló por el bosque y que gracias a Dios tan solo reventó una bola porque iba directo a Xoel y a Mauro para dejarlos en el sitio. No es que haya pensado poco en este día, pero se hace difícil asimilar el hecho de no vernos todos los días, ya no solo a mis compañeros, que también, sino a los profesores. Se acabarán las clases de Marga en las que, según ella, las pasamos teta y viva la pepa. O las 700 veces que ha debido decir Miguel, ya casi acabó la clase, ni entréis ya. Por cierto, Miguel, ahora sin nosotros, espero que logres tu locus amoenus este del que tanto hablas. Lo más importante que sacamos de aquí, además de cómo hacer unas tarrañolas, gracias Vilas, es el nao, leña al mono hasta que hable inglés, o el aluma de César. Ni los versos de Manrique que nos enseñó Susa tenían tanta magia. Uno de los momentos más tristes, sin duda, fue cuando César decidió hacerse el Michael Jordan y retirarse por un año. Lo cierto es que César, eres de lo mejorcito que hemos tenido aquí. Y bueno, después Tatiana, también lo has hecho muy bien. Aunque para magia, la que hacían Natalia, Uxía, Silvia y todos los profesores que participabais en la organización de festivales, que conseguíais hacer maravillas. Si algo me ha sorprendido de los años que llevo en Galén, es que exista un tridente mejor que el Bale Benzema y Cristiano. Y no hablo del Barça, sino de Carmen, Cris y Katusha en infantil. No nos podemos olvidar de Mar, Pilar, Clara y especialmente de Mila. Ya no solo de por cómo nos tratasteis y por todo el cariño, sino por el desafío que suponía aguantarnos cada día. Para los profesores de inglés, a Ana, Richard, Carmen, Marga, Bruce, solo nos gustaría decir que si alguno quiere decir algo, que sea en inglés, please. Porque si tenemos que hablar nosotros, igual esta noche nos quedamos sin party. Y cambiando un poco de lengua, ya que el inglés ya sabéis que no nos va mucho, en especial algunos. Empezamos por Loli, que llegó para concluir la temporada de nuestro jugador lesionado Raúl, que esperemos que esa cadera haga una remontada como la que hicimos nosotros aquí. Acordarnos también de Sonia y de aquel gran día en el que nos quitó los exámenes todo el año. Qué bonito. Pero bueno, al fin y al cabo muchos dabais las clases en gallego, ¿no? Clases como las de Roberto, que nos demostraba su don para dibujar montañas, materia de la que tomó relevo Elia. Aunque un relevo difícil debido a la cuarentena, donde los días volaban más que su... Perdón. Que su cama elástica. Y no olvidarnos de los exámenes sorpresa de Ángeles, de Ángela y sus exámenes con nombres personalizados en los que algunos salían mejor parados que otros. Pero viendo la clasecita que has tenido que aguantar este año, te lo pasamos. Con el día de hoy concluye un bachillerato donde disfrutamos también de las clases de TIC de Verónica. Una pena que nos pillara tarde el chat GPT. David Jorge, no sé por dónde empezar, gran profesor, pero mucho hablas. Aunque para habladora, Mónica, no se quedaba corta. Especialmente en quinto de primaria, donde no sé cómo podían durar tanto tus clases. Y bueno, acabando con los profesores, dar las gracias a Tania, de verdad, eras la única profesora que no teníamos que buscar por Galén, siempre estabas en el coche. Ya, claro. Pensabais que habíamos acabado con vosotros, pero no me podía dejar al que sin menospreciar a ninguno de vosotros ha sido el mejor profesor que he tenido, al que aun con la mala hostia que tiene, se toma las bromas con gusto y nos las devuelve, y al que consiguió que las materias que tan malas que da fueran tan buenas. Gracias, Marcos, por tener ese humor y esa gracia para aguantar a burros como nosotros. Y para terminar, queremos dar las gracias a todos los que estuvisteis con nosotros en este camino, a nuestros padres y hermanos, gracias por apoyarnos siempre, en cada paso, incluso cuando ni nosotros mismos sabíamos a dónde íbamos. Gracias a los profesores, porque quizás no sois conscientes del cariño que os tenemos. Gracias por confiar en nosotros, incluso cuando nosotros no lo hacíamos. Y por acompañarnos desde pequeños, viéndonos crecer mientras subíamos de piso, de infantil hasta bachillerato. Y por supuesto, y enhorabuena a todos los que formáis parte de segundo de bachillerato. Muchas gracias, chicos. Un beso. A ver, ahí estamos. Gracias. Está claro que en todas as graduacións somos coñecedores de cousas que non sabíamos. E tamén que levan moitos recordos máis que esos estudos. A continuación, en representación das familias, Ana Bravo, a nai de Carlos Segura, que no, aí, <laughs> que está por aquí. Un aplauso. Apoya aquí si quieres. ¿Ya? Buenas tardes. Mi nombre es Ana y soy la madre de Carlos, bueno, y de Julián. Es para mí un honor poder leer estas líneas en nombre de las madres y padres de los alumnos de segundo de BAC que hoy os graduáis. Celebramos el fin de una etapa muy especial de nuestros hijos, etapa que ha estado prácticamente vinculada al colegio. Alguno de los que empezasteis no habíais cumplido los 3 años. 15 años, que se dice pronto, desde aquel día en el que los más veteranos aquí entraron por primera vez como alumnos, pues algunos tenéis hermanos mayores. Esa primera vez llena de emociones, curiosidades y nerviosismo, que puedo asegurar que tanto vosotros como nosotros los padres compartimos a partes iguales. La diferencia está que aquella vez unos fuimos más conscientes que otros. Supongo que esas emociones las habéis experimentado cada uno de vosotros cuando habéis llegado a Galén por primera vez. Y así, aquella primera semana de septiembre de 2010, nace a clase das Landras. Habéis sido siempre un grupo muy especial, que año tras año habéis acogido a nuevas compañeras y compañeros, haciéndoles sentir uno más del grupo desde el principio, siempre sumando. Yo, como madre, he tenido la suerte, el privilegio de participar en distintas actividades con vosotros. Recuerdo en primero de infantil pintando camisetas. Veréis, hace poco, Alejandra, ¿dónde está Alejandra? Alejandra me recordaba cuando había hecho con ellos unos nidos de pájaros con sus pajaritos. Pues bien, tengo que reconocer que presumo de buena memoria, pero esto se me había escapado y estamos hablando que era segundo de infantil. Alonso, tú mencionaste en esa conversación que recordabas el truco de magia que os había realizado con un vaso. En ese momento me vinieron las imágenes de vuestras caras de asombro, la misma que se me quedó a mí cuando hiciste una descripción tan meticulosa del número. ¿Y qué me decís cuando hicimos los palos de lluvia? Para terminar bailando la danza, invocándola. Qué incauta fui, pues de alguna manera creo que acabó influyendo en las churrascadas de fin de curso de años posteriores. Las actuaciones de Navidad o Entroido, siempre espectacular. ¿Recordáis el año dedicado a la infancia de los años 80? Algunos de nosotros literalmente volvimos a esos años y nos convertimos por unos minutos en el grupo Parchís. Ensayos clandestinos a deshoras para que no os enteraseis. Qué bien lo pasamos, qué risas y qué nervios antes, durante y después de la actuación. Recordar también las salidas al Santo Anxo de Rábade, qué calor pasábamos, qué risas en las carreras de sacos, en el brilé, en el pañuelo. Chicos, cuántas emociones y vivencias. Vuestra primera salida, ¿la recordáis? Os fuisteis a la isla de Irás, pero volverás, con acampada en el colegio y fuego de campamento incluidos. Las excursiones a las granjas, Asturias, la Ruta de la Plata, intercambios con franceses, daneses, viajes fuera de España, que siempre recordaréis, caminatas, estadías. Bueno, y qué decir de vuestros primeros cameos en televisión. Primero en aquel spot de Lávate as mans del Ministerio de Sanidad y luego la participación en la grabación del programa de la 1, Maneras de Educar. Os remito a YouTube, que es por si queréis verlo. Las visitas de sus majestades los Reyes Magos, no solo retransmitidas en la TVG, algún año también en la 1. El vídeo de sexto de primaria bailando y cantando. El festival impresionante en el auditorio dedicado a Manuel María. Por estar, hasta habéis estado en un acto con el rey Felipe VI. Bueno, y para ir terminando, que los que me tratáis ya sabéis que me enrollo como una persiana y los que no me conocéis no quiero que salgáis corriendo. Quería hacer mención de unas líneas que encontré en la red de Fernando Savater, hablando sobre la tarea del maestro y creo que describe muy acertadamente a la comunidad educativa de Galem. Señala que lo que éste debe fomentar en sus alumnos es la capacidad de discutir, refutar y justificar lo que se piensa, así como la facultad de escuchar, siendo el propio maestro ejemplo de esa actitud. Y como la gratitud es la memoria del corazón, desde el corazón os damos las gracias tanto a personal docente, administrativo, cocina y limpieza. Gracias. Aún no acabo, aún no acabo. Hijas, hijos, nuevos sueños, nuevos retos, nuevas personas y lugares os esperan fuera de los muros de Galén. La aventura de la vida continúa y poco a poco cogeréis el timón y os convertiréis en capitanes de vuestras vidas. Deseamos que lleguéis a buen puerto, cada uno de vosotros, y recordad que en esa travesía siempre tendréis un faro como referencia, a papá y a mamá. Felicidades, chicos, os queremos. Muchas gracias. É certo, de boa memoria, que bonitos recordos e moitas grazas polas palabras. Continuamos ca entrega de bandas e de diplomas. Os titores van a nombrarvos a cada un de vos e ides pasando, sacades unha foto con eles e despois vai pasando o seguinte, vale? Te lo dejo ahí, que no te molesta. Sí. Alegre, sociable, sensible, así es ti. Non esquezas nunca que con vontade, perseverancia e confianza en ti mesma, nada poderá deter o teu camiño, que seguro te levará a acadar grandes logros. María Santiso. Ya os levantáis para non perder mucho tiempo. Un dos novatos do grupo. Chegaches este ano a Galén para compaxinar os estudos e o fútbol. O conseguiches e tes que estar orgulloso delo. Martín García. Tío, esto está un poquito bajo. No medio da oscuridade estás ti dando luz. Es un sol de medianoite nesta latitude, resplandecendo por ti mesma pola túa simpatía e intelixencia. Levas a integridade por bandeira e fas do mundo un lugar mellor só coa túa presenza. Foi unha sorte acompañarte neste camiño. Grazas infinitas. Botaráseche de menos. Ángela Pizarro González. O teu esforzo e dedicación permitiranche superar todos os desafíos que te propoñas. Es unha persoa extraordinaria. Continúa así e síntete orgulloso do conseguido. David Abelairas. É extrovertido, optimista, enxeñoso e un gran deportista. Todas estas cualidades que te acompañan dende a etapa de infantil fan de ti unha persoa única. Co teu carácter e talento non temos dúbida de que chegarás a ser un excelente profesional en todo o que te propoñas. Mauro. Enerxía feita persoa. Esa enerxía dirixida ao estudo serviuche para acadar aquelo polo que loitaches. Felicidades de corazón. Segue con este entusiasmo. Lucas Pasarín. Sin abrir. Sí, algo tenía que hacer, sí. A túa sinceridade e transparencia fan de ti unha persoa única e necesaria nun mundo que ás veces esquece o valor da verdade. Es desas persoas que non pasan desapercibidas porque deixas rastro no corazón dos demais. Valórate como mereces. Cre no que es, cre no que tes dentro. O teu potencial non ten límites. Alba Vázquez Neira. Natalia, si hai alguna que esté doblada, dime, y así ya me doy cuenta. Sí. Aínda que ás veces pareza difícil superar os retos, cada pequeno paso achégate ás túas metas. Colle forzas e ten claro que podes con todo, como sempre o fixeches. Paula Argiz. Soñadora por natureza, ves o mundo cunha mirada chea de esperanza e creatividade. Mantén a ilusión viva e continúa traballando con paixón para facer realidade todo aquilo que imaxinas. Noa. Os estu... No, perdón. Os estudos teñen altibaixos e os estudos son un reflexo da vida. O importante é saber afrontar esos altibaixos e ti estás a demostrar que eres moi capaz. Manuel Mazoy. Si es que esto, si no es incomodísimo, macho. Sí. Vale. Vale. Que se desdoblan. Pero da igual. Es desas persoas que non precisan destacar para ser imprescindibles. Sen facer ruido, gañácheste o respecto e o cariño de todos. Tes moi claro o teu camiño e mereces toda a sorte do mundo, porque cando alguén é tan boa persoa coma ti, o destino tamén debería poñerse da súa parte, por un futuro cargado de éxitos e de peiteados. Jorge Asrat, Miguel Viña. A pesar dos momentos difíciles, con constancia e determinación, lograches os teus obxectivos. Continúa traballando duro e confía en ti mesmo, porque o mellor está por vir. Iván Bourio. A miúdo gardas máis do que amosas, pero sabemos que dentro de ti latexa un enorme potencial agardando o momento de emerxer. Non teñas medo a mostrar quen es realmente, porque cando o fagas, brillarás con luz propia. Manuel Pumar. Me sonaba. Discreto, serio, non tanto como parece, cun fino sentido do humor co cual o titor síntese identificado, autoexixente, disciplinado, dúas grandes virtudes. David Souto. A ver, gírate. Tranquilo, amable e cunha intelixencia que che abrirá infinitas portas ben pronto. Aínda non tes claro o teu rumbo, pero como dixo Víctor Hugo, o futuro ten moitos nomes. Para os débiles é o inalcanzable, para os temerosos o descoñecido, pero para os valentes é a oportunidade, e ti, sen dúbida, estás chamado a aproveitar a túa. Rodrigo González Gavilán. Gírate. Es que é Rodrigo que le falta... Es Es que non sei como están. Pues está perfecto. No. Ahora. Ahora. Cunha sensibilidade especial e un gran talento, perfeccionista e brillante, é xenial lerte e escoitarte. É hora de que te relaxes e empeces a celebrar os éxitos. Alba Bueno. Deixaches de correr para concentrarte en chegar. E aínda que houbo bágoas polo medio, hoxe o teu sorriso é o reflexo do teu esforzo. Nunca esquezas que dentro de ti está a forza para lograr todo o que desexes. E agora, corre! María Rubinos. Para arriba, aí. Estás. A vida ten moitos cimentos sobre os que se senta, as relacións sociais, os estudos neste momento de bacharelato e no teu caso do conservatorio. Ti optaches por compaxinar ambos e o vas conseguir. Magnífica persoa, exquisita no trato. Andrea Rausch. Traballadora incansable, constante e sempre co sorriso posto. Es desas persoas que nunca se renden e que se fan querer sen esforzalo. As túas compañeiras adórante e non é para menos, porque pos corazón en todo o que fas. Non deixes nunca de pelexar nin de amosar esa forza que te fai única. Tes un mundo por conquistar. Alba Corral Fernández. Discreta e intelixente, tes un futuro cheo de posibilidades. Debes sentirte orgullosa do conseguido ata aquí e continuar traballando para facer realidade os teus soños. Gabriela Díaz. Serio, discreto, reservado e respetuoso. Segue loitando con constancia para acadar todas esas metas que te propoñas, porque estamos segurísimos de que todo ese esforzo terá a súa merecida recompensa. Enrique Poy. Chegaches este ano coa ilusión de acadar a meta que te propuxeras. O conseguiches, tanto no deporte como nos estudos. E eso tente que encher de orgullo. Mateo Muñoz. Arriba y ahora le doblamos por ahí. Tes o corazón dun xogador de rugby, solidario no equipo, honesto no xogo e respectuoso sempre dentro e fóra do campo. Aínda non estás a xogar ao 100% das túas capacidades, pero sabemos que, cando te coloques ben na liña e te lances cara ao ensaio, nada te parará. Sorte de corazón, merécela. Guillermo Núñez Martín. Hazle un placaje al tutor ahí. Comprometida co traballo, boa compañeira e boa persoa, es capaz de superar todos os obstáculos. Dedícate ao que realmente te motive e conseguirás grandes logros. Laura Gandoy. Discreta, sensible e reservada. Así te definiches ao longo destos anos. Agora inicias unha nova etapa chea de posibilidades e non temos ningunha dúbida de que serás capaz de acadar todo aquelo que te propoñas. Confía en ti e nunca deixes de soñar en grande. Lola. Contigo remata unha saga en Galén. Os anos que estiveches con nós foron moi positivos. Empezas unha nova etapa que vai estar chea de éxitos e voltarás por aquí para que os coñezamos. Álvaro Quiroga. Sempre un pouco despistado, pero tamén sempre simpático, bromista e cun sorriso que falaba por ti. Deixas un recordo deses que non se esquece. Lembra isto, non vai diante quen máis corre, senón quen sabe a onde vai. E nós non dubidamos que cando atopes o teu rumbo, collerás impulso, acelerarás sen mirar atrás e chegarás moi, moi lonxe. Xoel Fernández Valín. Optimista e responsable ao mesmo tempo, social, traballador e moi intelixente. Estuda o que che guste e continuarás brillando. Manuel Herrán. Es tuyo, ¿eh? Tranquilo, prudente, sensato e cun corazón xeneroso. Es un verdadeiro exemplo de superación, esforzo, constancia e sacrificio. Por iso, segue adiante coa mesma paixón e determinación, porque os teus soños están máis a man do que pensas. Álvaro Ezan. Tivemos pouco tempo para coñecerte, pero chegounos para decatarnos do teu potencial, o que tes dentro de ti. Noraboa nesta seguinte fase da túa vida. Nerea Fidalgo. Ponte el pelo por fuera. Sácatelo todo fuera. Estudiosa, constante e incansable, sempre perseguindo un obxectivo vocacional. Respectuosa, atenta e entregada, mereces que a vida che devolva todo o esforzo con éxitos, porque cando se traballa con tanta paixón e humildade, os soños acaban por cumprirse e ti vas polo bo camiño. Carla Lema Vázquez. Discreta, loitadora, sensible e coas ideas claras. Non dubides da túa vocación. Sabemos que continuarás traballando e logrando éxitos. Abril Mazoy. Sácate el pelo por fuera. Doce, cariñosa, respetuosa e traballadora, e sempre cun xesto amable e un sorriso. Dende infantil destacaches por esa dozura que te fai especial e sabemos que coa túa constancia e esforzo brillarás en todo o que te propoñas. Segue sendo ti mesma e disfruta intensamente desta nova etapa que agora comeza. Alejandra. Todo na vida costa, o sabedes vós, o sabemos nós. Demostraches neste curso que non se pode caer no desánimo e que con loita vas a acadar as metas que te propoñas. Estamos seguros desto. Lola Sánchez del Valle. Sácate el pelo por fuera, por encima de la... A ver, gírate. Tres. Moi boa conversadora, a túa xenerosidade fixo sentir ben, cómodo e valorado a quen tiñas ao teu lado. Deixas un rastro amable alá por onde pasas e estamos seguros que nesta nova etapa tamén deixarás unha impronta inmellorable, unha pegada chea de empatía e dunha calidez inesquecible. Yanira Arias García. Echaros un pelín para atrás. Viñeches a Galén cos obxectivos claros e traballaches con seriedade para conseguilos. Debes ser consciente das túas posibilidades e confiar en ti mesma. Es capaz do que te propoñas. Alicia Pardo. Ahí, ahí está. Eso más bajo, sí. Pelo. Discreta, respetuosa, sensible, cariñosa, sempre esforzándote por dar o mellor de ti e superarte cada día. Unha traballadora incansable que nunca perde o sorriso. Agora comezas unha nova etapa na que estamos seguros de que acadarás moitísimos éxitos. Leticia. 921 quilómetros son los que separan Elche de Lugo. Puede parecer una gran distancia, pero tu integración en esta ciudad, a nivel social, deportivo y académico, ha sido inmejorable. Disfruta de lo conseguido, te lo mereces. Lara Sánchez. Ponte el pelo por encima, ponte el pelo por encima de la banda. Hai persoas que impresionan polo que saben e outros polo xeito en que buscan saber máis. Ti tes ambas cousas, unha intelixencia brillante e unha sede infinita de coñecemento. Fuches deses alumnos que fan que ensinar pague a pena. Grazas polo exemplo que deixas. Que a vida te leve tan lonxe como soñas, porque será un orgullo para todos nós. Anxo Blanco Delgado. Unha gran lectora, intelixente e con gusto polo saber, levas unha mochila con moita bagaxe para seguir medrando. Creo que aínda non es consciente do teu gran potencial. África Pérez. Ponte el pelo por encima de la banda. Inquedo, enxeñoso, optimista, alegre e sensato. Adxectivos que levan definíndote dende os 3 anos e que, sin dúbida, che axudarán a facer realidade todas as novas metas que tes por diante. Atrévete a arriscar e, sobre todo, non deixes nunca de confiar en ti mesmo. Alonso. Perfecto, pincelito. Podemos definilo como alguén con gañas de aprender, de saber, de debatir, non só no ámbito académico, senón dos temas que forman parte da vida. A dialéctica é unha das túas virtudes, pero non a única. Manuel Rivas. Como nun partido de 90 minutos, cada esforzo, cada sacrificio e cada momento que dedicas son xogadas fundamentais cara a túa meta. Tes a forza e a constancia para loitar sen renderte, e sabemos que cando soe o pitido final, a túa vitoria estará máis que merecida. Segue adiante, porque tes o triunfo ao teu alcance. Natalia Mouriz Corbacho. Ponte el pelo por encima, ponte el pelo por encima de la banda. Alegre, amable, sempre colaborador. Aínda que chegaches neste último curso, fixeches amizade rapidamente e levas de Galén experiencias moi positivas. Foi un placer contar contigo. Aitor Rodríguez. Sociable, alegre, respetuosa, discreta e traballadora. As novas metas que agora afrontas están ao teu alcance e faranse realidade máis pronto do que imaxinas. Nunca deixes de crer en ti mesma. O esforzo constante e o compromiso seguro que traerán as merecidas recompensas. Ana. Ponte el pelo así un poco por encima. No, lo tienes para atrás. Ya está. Está bien, está bien. Moitos dos que estamos aquí gústanos visitar a Mariña. Ti fixeches o percorrido contrario e te desexamos que todo te vaia moi ben na vida. Autoexíxete. Sabes do teu potencial. Lucas Suárez. Ti es desas persoas que combinan forza e tenrura coa mesma naturalidade coa que nace un sorriso no teu rostro. Tes ese don pouco común de facer valer a túa voz con firmeza, pero sempre dende a cercanía e o respeto. Como dixo Michelle Obama, o éxito non ten que ver co que logres na vida, senón co que inspiras nos demais, e ti sen dúbida inspiraches. Aldara Díaz Novo. Ponte el pelo por encima de la banda. Sí, póntelo por encima. Intelixente e perseverante, en moi pouco tempo fixeches un gran traballo. Escolle o que realmente te motive e continúa esforzándote para facer realidade os teus soños. Paula Saavedra. Non te reconocías? No. Sociable, respetuoso e amable. Es un claro exemplo de madurez, esforzo e compromiso fóra do ámbito académico. Continúa loitando con esa mesma paixón e constancia, porque todo ese traballo acabará por dar os seus froitos. Pablo Vilar. Ano complexo no académico e no persoal. Destes momentos un ten que saír fortalecido e ti o vas a facer, máis ben, o estás facendo. Tes potencial e a nosa confianza. Unha moi boa persoa. David Seijas. Perfecto. Inquedo, intelixente, bromista, traballador, es quen reúne aos compañeiros para pasar bos momentos, pero sen descoidar a parte académica. Esa combinación única de talento e ledicia fará que o teu camiño estea cheo de éxitos e momentos inesquecibles. Segue así, o mellor está por chegar. David Pol Penedo. Demóstrasnos como estás madurando ao loitar polo que queres, e iso é xenial. Non somos conscientes do que podemos facer ata que nos damos a oportunidade de intentalo. Lucía Santos. Bueno, parece que foi onte cando chegaches a Galén. E xa pasaron 15 anos, casi nada. Practicamente toda a túa vida e unha pequenísima parte da miña. A experiencia de compartir estes anos contigo a valoramos moi positivamente. Carlos Segura. Sí. El pincelito este. Organizada, traballadora e con un potencial enorme. Sempre discreta, a túa colaboración durante todo o curso foi sinxelamente marabillosa. Parabéns, Elisa Yáñez. Rematamos a primeira graduación e comezamos coa segunda. Prometo que vai ser máis curta. <laughs> Hoxe tamén queremos dedicar un momento especial ao alumnado de American Bac, un itinerario que non só exixe un alto nivel de responsabilidade de traballo, senón que tamén ofrece unha formación aberta, internacional e profundamente competencial. Apostar polo BAC americano foi para vos un reto. Supuxo un esforzo extra, máis materias, máis autonomía, máis horas de lectura e escrita e moita máis xestión personal. Pero tamén foi unha porta aberta ao mundo, un camiño que vos permitiu desenvolver unha mirada global, unha capacidade crítica máis ampla e unha preparación excelente para os estudios superiores, tanto aquí como fora. Vos sabedes mellor ca ninguén o que implica traballar por proxectos, defender ideas en público ou investigar de forma rigurosa. E esa bagaxe levaredela para sempre. Parabéns polo voso compromiso, pola vosa constancia e por facer da educación unha ferramenta de futuro. Sodes exemplo de que o esforzo ten sentido. Estamos moi orgullosos de vos. María Bello, Alba Bueno, Álvaro Quiroga e Carlos Segura son os alumnos e as alumnas doblemente graduados. Salide, salide todos. Pero ponle la banda amarilla. No, no hay banda. Pon amarilla. No, sigue, sigue. Como vale, todos? Es otra orla. Ah, que se lo quiten. Non queremos despedirnos sen antes dar as grazas a todos e a todas os que colaborástedes na organización deste acto especialmente a Antón e a Nanda, antigos alumnos do centro, que dende que se foron sempre viñeron a colaborar na gravación deste acto. E tamén a Natalia por sacarvos, como a sempre, máis guapos se cabe. Cando vexades as orlas o veredes. Moitas grazas a todos. Continuamos para finalizar o acto. Sí. Continuamos para finalizar o acto con unha foto. Nos imos todos para as gradas para facer unha foto desa familia que antes falábamos, Galén, todos os alumnos xuntos, e antes de irnos para lá, nos gustaría agradecer esas palabras bonitas e esa gran memoria de Ana por ese discurso. Gracias a ti.